Bueno, aí ao fondo vemos o Castro de Malló, incluso vemos os compañeros como están excavando na porta do Castro. Nos estamos a uns 100, 200 metros de alá. Aquí estamos con Miguel Losada. Que tal, Miguel? Hola, bons días. Rafa Quintía, que tal? Hola, bons días. Bueno, os dous son os antropólogos do proxecto e viñemos para aquí, además que estamos, vos vou enseñar porque estamos en equilibrio, para que vexades que isto é unha operación bastante delicada, porque queríamos estar aquí para que nos conten un pouco, claro, digamos o contexto antropolóxico, o contexto lendario que ten o Castro de Mallou. Ali no fondo vemos os penedos, eses penedos, bueno, lle chaman de distintas maneiras, non? Xa fixemos relación a eles, pero está sobre todo relacionado co tema da Raíña Lupa, non? Sí, é un dos elementos das xeografías míticas dentro do propio Castro de Mallou, que por certo a xente se refire sempre a él como a Raíña Lupa. A Raíña Lupa é o Castro, non? E ese outeiro, asociado precisamente á Raíña Lupa, porque na parte superior ten unhas pías que falan que si do trono, a silla da Raíña Lupa, a parte de, como se ten recollido, o topónimo de Cova das Sete Cabezas, non? A Cova das Sete Cabezas. Tamén nos fixeron referencia a él como outeiro da campana, porque ao ser un penedo furado por dentro, cun sabeolo froito da erosión do granito, cando un se mete dentro e berra, se produce un efecto de amplificador, un eco que resona, eu creo que se escoita hasta na playa de Carnota, non? Pero o interesante dese elemento, ademais de que está asociado á Raíña Lupa, é que todo o entorno do Castro, según recollemos onte do señor Cambeiro, falaba de que, segundo o seu avó, esa zona estaba habitada polos mouros, según el, os moros, non? Pero non era o único lugar da contorna habitado polos moros. A iso vou, porque precisamente estamos facendo malabarismos, que estamos nun sitio bastante mítico, que me gustaría que nos enseñarades, que enseñades a todos os seguidores do proxecto do Castro de Mallou. Vamos entón a ver de que se trata. Perfecto, vamos a xa comenta o compañero. Bueno, estamos baixando, mantemos a cámara acesa para que vexades onde estamos e onde imos. O topónimo asociado ao lugar é o Outeiro da Xesta, non? Outeiro da É Xesta. bastante obvio pola frondosidade da vegetación, ainda que aquí é unha pequena illa de carballo. Bueno, xa vemos unha rocha preciosa, inmensa, xa incluso de cazoletas, vamos ver de que se trata. A ver que sorpresa nos teñen aquí Rafa e Miguel. Impresionante. Bueno, pois aquí vedes, efectivamente, como os elementos materiais da paisaxe e os elementos inmateriais da cultura atopan o seu crisol, o lugar onde nacen e medran os mitos, non? Estamos nada máis e nada menos que nunha das clásicas palas, o nome tradicional galego para referirse a este tipo de acubillos, onde un se pode protexer e que probablemente algún día desvelará importantes sorpresas relacionadas co Castro de Mallou. Claro, porque o elemento visual, acabamos de ver que está absolutamente en contacto visual. Credes que, claro, que isto, si aquí facemos algún tipo de cata, encontraríamos algo bastante interesante, supoño, non? É moi factible que se atopase algún día aquí, o día que se poida facer eso, que se atopase rastro de que isto foi utilizado como un lugar de habitación ou de algún lugar simbólico ou ritual por parte dos habitantes prehistóricos ou de calquera outra época relacionados con esta zona de Mallou, sí. A parte da Cova da Moura, que outros elementos míticos pudechedes recoller da xente de Mallou? Sí, bueno, eu quería facer fincapé no que decía Miguel, non? De que a importancia destes acubillos como lugares mesmo de pastoreo onde protexerse, non? É posible, é unha hipótese, moitos foron reutilizados, pero curioso é que demos por el gracias á tradición oral. O señor Cameiro nos falou de que os moros vivían no Castro de Mallou e no Outeiro da Xesta, co cal, obviamente, a xente non mitifica lugares porque sí, ou son xacementos arqueolóxicos, ou son penedos peculiares, figurativos, covas, abrigos, e demos con el. E outra das lendas que podemos recoller, por exemplo, entra dentro desa categoría da susto a nenos, non? É o da rampoña negra, unha especie de ave gigantesca coa que asustaban os nenos porque os collía Ser feminino, negro, toupas e os levaba voando, non?
E dentro desa categoría tamén de asusta nenos xa unha lenda, un mito que está moi espallado en moitas zonas de Galicia, que é o coche do sangue. Eses homes sospeitosos, misteriosos que iban polas aldeas raptando nenos para sacarlle o sangue, non? E aquí se adaptou, ten a súa versión local, que é o coche do sangue, un coche vermello que iba polas aldeas, chegaba e os nenos tamén andaban asustados ante a presencia de calquer vehículo sospeitoso, non? Vemos que a cultura inmaterial, a cultura popular, a tradición, como unha especie de ciencia exacta a súa maneira, tamén fai o mesmo que fai a cultura material, incorpora e reutiliza novos elementos ou elementos anteriores e os transforma en novos, e colle contidos que lle son propios, contidos que aparecen e os vai incorporando e adaptando, traballando con eles, por o cual é unha ferramenta de bastante precisión a hora de detectar puntos de interés, puntos quentes da biodiversidade da cultura galega. Pues moi ben, moitas gracias Rafa, moitas gracias Miguel. Estamos atentos, probablemente vos teñamos máis novidades, nos las conten en breve. Veña, hasta logo. Gracias.